Eran dúas familias enfrontadas dende había séculos. Por un lado estaban os Montesco, que era unha familia moi grande e moi recoñecida en Verona. E por outro lado estaban os Capuleto, unha familia tan grande e tan recoñecida como os Montesco. Tan grande como o odio que se tiñan ambas familias. Ambas familias levaban enfrontadas porque tiñan gustos moi distintos e pensamentos ben diferentes. Por exemplo, os Capuleto comían churrasco de porco. E os Montesco eran máis de churrasco de tenreira. Os Capuleto eran do Depor. E os Montesco do Celta. Os Capuleto vían o Land Rover. E os Montesco o lugar. Xbox, PlayStation. la que se avecina. Aquí non hai quen viva. O Sky. O M80. Tortilla de patatas e cebola. Tortilla de patacas con cebola. O mellor sitio, a praíña de Pontevea. O mellor sitio, a piscina. O centro da vila, mellor sen coches. O centro da vila mellor con coches. Claramente, os domingos mediodía, vermuno salvaxe. Pero que dis? Claramente os domingos mediodía a misa. As mellores festas, as de Callobre. As mellores festas, as de San Paio. Pero onde máis distintas eran ambas familias eran o seu concepto sobre o amor. Os Capuleto dicían algo así como que o amor verdadeiro ten que ser seguro, honesto, equilibrado, sincero, tenro, tranquilo e sensato, nunca alocado. Porén, os Montesco dicían que o amor verdadeiro é alegre, vivo, fugaz, divertido, tolo, fuxitivo, apaixonado e pasaxeiro, nunca tranquilo. E por esta diferenza de pensamentos, ambas familias non se podían nin ver. ata que un día ocorreu un feito extraordinario. Creo que puedo ayudarla. Rompió a reír sin medida y sin pausa, mientras sus ojos vagaban perdidos. Dijo, bien claro veo ahora que sabe remar el diablo. Adiós, adiós. ¿Están cantando versos? Suprimos los trozos aburridos. Adiós, adiós, amigo. Pero Allende invitado, una última cosa he de decirte. Inclina la cabeza. Reza bien. Quien bien ama al hombre, a la bestia y al pájaro. Quen é esa dama que está ali sentada? Non sei, calas tres? Aquela, a dos zapatos blancos. Non sei, calas tres? Aquela, a do pantalón escuro. Que non sei, calas tres? Aquela, a da camiseta negra. Que non sei, calas tres? Aquela que alumea máis que a luz da pantalla. Unha vez que remate a película, verei onde pousa, para que o contacto da súa man bendiga a miña. Nunca ata agora mira a verdadeira fermosura. Que non note que quero volver a mirar. Por favor, que non me volva a mirar. Tan fermosa. É tan guapo. Quen será? Quen será? Ese pon a vestimenta, e polo carácter é o moito. Como ouse ese fan a vida este cine? Menosprezades a vosa man, que son outra, respetuosa de emoción. A máis do santo, son o Vito do Romeiro. E acaso os santos non teñen beizos? Teñen, mais son para rezar. Teus beizos limparán o pecado dos meus. Nos meus, ese pecado era a mía. O meu pecado? Que sempre poderías devolver? Tía, onde estás? Sinto, teño que marchar. Pero, vamos, teu Insta. Xulieta, veches as miñas chaves do coche? Xulieta, nena, Que? que che pasa? A quen? A quen? A ti? A min? Si, a ti, estás ben? Quen eu? Si, ti. Onde estás? Aquí. Ali. No ceo. Neste cuarto e nas estrelas. Non me digas máis. Ti estás namorada. Ti crees? Só cando unha está namorada, di parvadas como esas. E isto cando se me vai pasar? Non te preocupes por eso, filla. O namoramento pasa axiña.
E se non quero que se me pase? Eso non son máis que parvadas. Ti dime, como se chama? Non sei, Sabes onde vive? tampouco sei. É algo da súa familia, sabrás? Non teño nin idea. De que é que é o que sabes? Que me encanta. Bueno, carai, igual. Fillo. Romeo. Ai, mamá! Pásache algo? Non sei, pásame algo. Ti saberás, non te terás. Sí, bueno, claro. Que te notas? Pois nótome moito máis alto, pero ao mesmo tempo máis baixo. Iso por andar descalzo. Non, nótome moi cheo, pero ao mesmo tempo moi alegre. Iso por andar tanto como home. Non, nótome infinitamente máis feliz, pero profundamente máis triste. Non digas máis, coñézote como se te parira, xa sei o que che pasa. Ai, sí, mamá, que me pasa? Ti, estás namorado? Namorado, sí, home, sí. Ti queres? Ti que crees? O que ti queres, mamá? Non te preocupes, fillo, xa pasará en algún momento. Non, pero non quero que se me pase. Pois terá que pasar, igual que se me pasou a min cando a tía traou un fillo cando menos o esperaba. E non come que debería. Como? Como se chama o teu amor? Así que non o sei. Saberás polo menos onde vive? Moito menos. Nunca harías a familia. A saber. Bueno, así será máis fácil esquecelo todo, non? Non, eu non quero esquecer o que estou a sentir. Tedes que perdoar, pero... É que esta escena parecese moito anterior, e a verdade é que temos que avanzar na trama. E que facemos? Pois... Por agora podedes vos ir preparando para a festa. Festa. Sí, Sí, veña, veña, a veña. ponerse. Cidadáns de Verona, amigos, amigas, prestade atención. Hoxe veño anunciar a festa de aniversario da miña filla Xulieta, polo que hoxe é un día de ledicia, hoxe é un día de cantar e de beber, hoxe é un día de algarabía e hoxe é un día de bailar. Esta mesma tarde, cando se poña o sol, quero vervos a todos e a todas aquí, con moitísima ilusión. Así que idevos preparando. Só quero advertir unha cousa, o que avisa non é traidor. Todos estades convidados, pero cunha excepción. A familia Montesco na miña casa non entrará. Teñamos a festa en paz. Querido diario, aunque suene grotesco, me comería un Montesco. ¡Julieta! ¡Lía, María! ¡Qué forte, qué forte, qué forte! ¿Qué os pasa? ¡Qué forte, qué forte, qué forte! ¿Pero qué tan forte, tan forte, tan forte? Non o vas creer. Non sexa despesada. Xurocho, que forte lo acabamos de escoitar. A ver, que pasa, María? Sinto, tía, que non te podemos dicir. Prometimos non contarte nada. Entón, para que vindes? Xurocho, que forte lo acabamos de escoitar. Eso non os querelo. Mira, Lía, María, estáis me poñendo nerviosa. Ou mo dicir xa ou calados. Calamos, porque non te podemos dicir. Si pudiéramos, diríamoslo, prometo. Pero é que é sobre ti, tía. É sobre o teu agasallo aniversario, sobre que che vai dar teu pai. Entón, non pasa nada, non me digades nada. Como que non pasa nada? Si pasa, tía, si pasa. A ver, que pasa, María? Que non insistas máis. Que non che imos dicir nada. Bueno, só podemos dicirche que teu agasallo non é unha cousa, ¡Un noivo! Que sorte tes, tía? Ter un pai que che marca un noivo. Un noivo no do trinque. Rico clásico e todo. E con kilómetro cero. Un noivo. Sí, tía. E se non me gusta? É imposible que non che guste. Sabemos que é imposible. Pero se non che gusta, das a mí no punto, Ou a mí, Parabéns para ti, nesta data querida, moitas felicidades, moitos anos de vida, hoxe día de festa, cantan as nosas
fixen mal, futuro sogro? Aparte de cantar perto un corvo, o futuro xenro non min que fixeras nada mal. Non entendo a reacción da miña filla, serán os nervios, supoño. E se non lle gusta o futuro sogro? Asegúroche que serás o seu marido. Se non lle gustes agora, xa lle gustarás. E iso como futuro sogro? En primeiro lugar, deixa de facerme a pelota e non me volvas chamar futuro sogro. Entendido, futuros... Señor, señor. En segundo lugar, é moito máis importante, ofrecille a Xulieta un amor seguro, honesto, equilibrado, sincero, terno, tranquilo e sensato. Nunca alocado. Non vayas caer nas estúpidas creencias que o amor teña un Montesco. Para eles o amor é... Alegre, vivo, fugaz, divertido, tolo, fugitivo, apaixonado e pasaxeiro, nunca tranquilo. Que deixe entrar a Montesco na miña casa? Voy a decir a dous, Montesco. Maldito el Montesco. Maldito Capuleto, Fuera de mi casa. tienes que votarnos. Fuera de aquí No, ahora. fuera de mi No intentes casa. nada. Para, no, para, para. Ya. Como te chamas? Romeo, Teño que marchar. Ti como te chamas? Xulieta. Teño que marchar. Romeo. Xulieta. E en aquel simple encontro as cousas empeoraron aínda máis. Odio entre os Capuletos Montesco respirábase por toda Verona. Cando os dunha familia se cruzaban cos da outra, nin sequera se miraban os ollos. Non se podían nin ver. Só había dúas persoas que non sentían ese odio. Só dúas, sabedes que? Claro que o saben, como non o van saber? Pobres rapaces. Dame igual. Como que che dá igual? Non me importa nada. Como que non te importa nada? Dame igual o que o amor sexa para ti. Eu amo e amo a miña maneira. E a mí dame igual a túa maneira. Na miña casa amase como e a que eu diga. Por favor, non berredes. Cara, Oi. Eu non teño nada que dicir. Cala, non quero irte máis fora da miña vista. Non quero. Quero que me escoitedes. Non teño nada que escoitar do Montesco e tomar un Capuleto. Nada. Son o teu fillo. Xa non, Romeo, xa non. Ou esa Capuleto ou nós. Pero eu amo. ti amarás a que non decida. Xa o teño decidido. Pero estou namorada de Romeo Montesco. Xa che dixen que me dá igual de quen estés namorada. Mañá, ao mediodía, casarás co teu curmán Paris Capuleto. Xamais. Non o fagades. Cala. Pero non quero molar. Cala. Non serás ti o que se atreva a transformar odios e cuarentas das familias en amor. Nin ti, nin ninguén. Pero iso non ten sentido. Pois ata agora nin se quixara, fillo. Pero por que teño que odiar os Montesco? Porque sempre foi así. E non vas vir ti agora a cambiar as cousas. Pero iso non ten sentido. Pois ata agora ninguén da nosa familia se quixara, filla. Por iso, terminantemente que volvas a ver a Romeo Montesco. E agora acompáñame, Paris. Eu prometo terminantemente que volvas a ver a Xulieta Capuleto. Xa verás. Bravo. O conflito é perfecto. O odio entre dúas familias por amor entre os seus fillos. Polo amor, pero que é o amor? Vexamos. O amor é mostrarse alegre, triste, humilde, altivo, enojado, valiente, fugitivo, satisfecho, ofendido, receloso. Huir el rostro al claro desengaño, beber veneno por licor suave, olvidar el provecho, amar el daño, creer que el cielo en un infierno cabe, dar la vida y el alma a un desengaño. Esto es el amor. Quien lo probó, lo sabe. Hermosos versos. Non son de Shakespeare, escribiu unos Lope de Vega. Bueno, pero deixémonos de tanto verso e continuemos co espectáculo. Que están a tocar agora? Déixame pensar... Agora toca a irmá de Xulieta. E quen vai facer o papel da irmá de Xulieta? Veña, vaite a preparar, anda. Xulieta, miña irmá, miña vida, miña todo. Pero, perdoade, isto non está na obra. Xa, pero a
Alguén tiña que axudar a rapaza, ou Ven, non? anda, ven. Ai, tías, non sei que facer. Pois casar, tía, que problema hai? Sí, tía, é guapo. Pero que non estou namorada de Paris. Iso é! Sito Niño, moito, isto espera, non está na obra. grita. Entón, que vas a facer? Buscar a alguén que me axude. Pero que? A Lorenzo, sempre anda con Romeo. Amigo, estás feito un desastre. Estou namorado, Lorenzo. Iso xa o dixeches. 1000 veces. 1000 veces máis que direi. Ela tamén me ama. Pois xa está, problema resolto. Non, como que pelo resolto? Ela é un capuleto. Problema grande. Romeo! Xulieta! Pero, deixa de aquí para o hotel, non? Temos que casar. Así, sen máis. Ah, sí, sen máis. Pois, facémolo en segredo. Igual así... Igual así as familias deixan de liarse. Ou igual non, pero polo menos tentámoslo. E así foi como Romeo e Julieta decidiron organizar unha boda en segredo. Parecevos un plan perfecto, ¿no? Perfecto, perfecto para que todo saia mal. Romeo, Julieta... Perdón, Julieta, Romeo... Ben, unidos en amor. Prometo amarte sempre. Prometo amarte sempre. Pois xa está, casados. Veña, rapidiño, que non temos moito tempo. E así foi como Romeo e Julieta casaron en segredo. E como xa vos adiantamos antes, a cousa saiu moi mal. Mañá casas con Paris. Non! Xa está decidido. Non podo! O obedece ou esquece que es desta familia. Lorenzo, tes que axudarme. Teño un plan. Dime, Bebe isto. que? Parecerá morta durante un tempo. Morta! Sí, pero non te preocupes, non estarás. Despois, Romeo virá a buscarte. Confío en ti. Julieta decidiu beber a poción. E todos pensaron que estaba morta. Que? Como que Xulieta morta? Non, non! Quita! Ai, Xulieta! Miña vida! Eu sin ti xa non podo vivir. Espera, que era unha broma. Julieta, sinto dicirche... Romeo! Pero ti agora non! Pero espera, tu muller. Déxame falar antes de nada. Sinto dicirche... Julieta, non! Non, que me deixes falar, home. Julieta, por favor, déxame... Romeo! Mira. Sodes pesados. De ti, axudar. Xulieta! Morrei. Que fixemos? O noso odio. O amor deles era máis forte que todo, e nós destruímolo. Basta de odio. Basta. E aquí remata esta historia. Unha historia de amor, E de odio. que quizáis podería ser distinta. Se alguén tivese decidido parar as cousas a tempo. Sigo dicindo que non quería molar. Xa estaría, non? Sí, pero quedou un pouco triste e curto. Pois sí, triste e curta. Perdoa, isto non se pode arranxar. Sí, en plan ordenado ou algo, né? Eu avisei de que o plan era arriscado. Repito, non quería molar. Igual fue un pouco intenso. Un pouco. Vale, bastante. Ai, perdoade, eu estou morto, pero podo dicir algo. Isto xa é fantasía total. Deixa os total ao final. Se alguén nos tivese escoitado, Se alguén tivese preguntado, Se alguén tivese esperado, igual, nada disto pasaría. Igual agora estaríamos discutindo por cousas normais. Tipo, quen escolle a serie, ou se a tortilla de patacas se va a cola, ou non. Sempre sempre vos. Verona aprendeu algo aquel día. Ou iso esperamos. o odio errado non ten sentido. E amor imposto tampouco. Os fillos non son propiedade dos pais. E o amor non se pode mandar. Nin comprar. Nin regalar como se fose un móvil novo. Ui! Non. Non, non, isto non pode ser.
E se facemos un final no que triunfe o amor? Pareceme moi boa idea, vos que opinades? Sí. Pois xa non hai nada máis que falar. Veña, 3, 2, 1... Acción! Juanpa, eu estou solteira, Eu tamén. A la festa! Eu tamén estou solteiro. Quita, que xa podes ver moitos homes, Obrigado. Bueno, ti ainda non fales que pareceme que non vas ter que tirar o traxe. Mira ti, Xulieta, ao final acabou todo ben. Pois sí, iso parece. E unha cousiña, fai moito que non vexo a Lía, que vai dela? Ai, Lía iba camiñando pola rúa, caeu e cravou un coitelo. E María era moi amiga dela, como se tomou a noticia? María colleu depresión e morreu, e tamén por un coitelo. E tua nai, que foi dela? Mira, non me falles. Outro día estaba preparado un entrecó e os coitelos da cociña saíron disparados. Vamos a teu pai? Meu pai foi un día a comer a un restaurante, pediu a conta e cravaron. E quen deste pesado, como se chamaba? Paris, Ese que lle pasou? ese tiña que morrer. E a Loreto, que tal lle vai a vida? Pois ese valle fenomenal. Aí no outro día abriu a tenda de albóndigas aí na esquina. Albóndigas a homicidio. Será homicidio. Ai, non cariño non. Sabes, Xulieta, o amor non mata. Non, as armas si. E os coitelos...